como marca, digamos, Xacobeo 2022, o que buscamos son facer sinerxias cos outros stands que están aquí, aparte de alguna tenda específica que poida vir, pero bueno, sobre todo o tema institucional, ¿no? o que buscamos esos sinergias cos camiños, con diputacións e ese tipo de, de cliente. O que levamos é todo o tema, digamos, regalo, vale dedicado o peregrino, pois dende o necesario para facer o camiño, pode ser o chubasqueiro, unha camiseta, unha sudadera, ata recordos do camiño, non? Eh, pins, imáns, tazas, todo ese tipo de, de objetos. E os galegos tiran máis do, do Pelegrín. Digamos que o Pelegrín foi a aposta do, do 2021 e agora estamos, digamos, para 2020, 2022 intentando facer a imaxe da Cunchiña, que vai ser o logotipo O tipo oficial do Sacobeo do Sacobeo 22. Ademais da página web sacobeo22.com, traballamos, intentamos seleccionar, digamos, as mellores tendas en cada zona, non? E non masificalo tampouco. Pero poden adquirir pois eh nas tendas da fábrica de Nikis, Nikis Galicia, eh incluso en Sanxenxo, en O Talaso, en Pontevedra na tenda Camicame, na tenda da catedral, poden adquirirlo e, bueno, espallados, digamos, por, por todos os camiños existentes e esperemos que ampliemos máis agora tamén de cara ao 2022.